orgullo estar aquí en Moaña con este plantel de compañeros e compañeiras, porque non podía estar mellor acompañada e non poder representar ninguén mellor que as persoas que foron elexidos pola cidadanía. A maior preocupación, seguramente tamén para os que estades aquí presentes, é a economía e o emprego. Entón, nos poñemos enriba da mesa un cambio de concepto para facer política, que a xente, os cidadáns, estén ao servicio da economía, do Produto Interior Bruto, do déficit, ou se esa economía ten que estar ao servicio da xente. Para nós, o cambio sustancial é que a economía ten que estar ao servicio da xente, e non ao revés, e que eso sustente todo o demais. Si cae o mar, vai a ir todo o resto da economía detrás. Pero aparte diso, vai afectar aos servicios públicos que xa están tan tocados por esta xente que eles viven do privado porque quen lles vai a dar portas xiratorias, quen lles vai a dar sobres, todo isto que estamos tan aburridos de oír falar, pero que realmente repercute directamente no pan da xente que necesita un país para sair adiante. Entón, vamos a ter menos ingresos, co cal van a recortar máis as prestacións e os servicios públicos, van a seguir privatizando e van a chegar incluso as pensións, porque se non hai xente que traballa, non hai pensións. Se incrementarán copagos, se incrementarán tasas, etcétera, etcétera, etcétera. Porque está instaurado que a xente asume como normal e aceptan que o Partido Popular é corrupto e que o Partido Popular fai políticas que nos prexudican. Eu, como funcionaria, sei hasta que punto invertir ben os cartos públicos pode revertir absolutamente a situación, pode xerarse emprego, que a economía este ao servizo da xente, que as administracións estén ao servizo da xente e que a corrupción costa servicios públicos, costa emprego e nos vai a costar o futuro, a tranquilidade e o benestar. Por iso vos pido que nos axudedes, cada un de vos, a contrarrestar estos asentes que ten o PP asalariados a través dos medios de comunicación para poder transmitir á xente non solamente a preocupación do que vai a ser o lastre para o noso futuro, sino tamén que a esperanza está nas súas mans para que voten por un país xusto, como di o noso lema, a través de En Marea, e que podan participar con nós votando e facendo política a través desta ferramenta nova propia de Galicia.